con madeira e leña? Non é máis fácil agora cos modernos facer... Sí, pero a nosa clientela quere este tipo de pan, o sabor cambia todo. Están en su punto, Todo isto de aquí abaixo é abeto. Absolutamente todos os instrumentos de corda teñen a tapa de abeto, excepto contadísimas excepcións. Pero por qué? Polas cualidades e as características sonoras do abeto e da resistencia. O meu abuelo foi carpinteiro, facía carros, cubas, carpintería. E o meu tío abuelo, que estuvo en Cuba, foi tallista, que ese foi quizás o mellor. Fixo no santuario das ermitas, retablo e confesionarios, e todo tallado. Foi un artista. Levámoslo dentro, sí, sempre co olor a madeira, sempre tuvemos eso, a viruta, todo, nos criamos aí, sí que é verdade. Sacabas a man, non era así, non? Sí, sacabas a man cunhas laias que chamaban as rasquetas e ibase descascando pau a pau. E os troncos tamén non se transportaban así, tan facilmente como ahora máquinas, non? Como se facía? Pois había que leválos a rolar, deixalos á beira onde se iban a serrar e senón leválos ao lombo. Este arte ten máis de 3.000 anos. Pinto con madeiras. Como é iso? Todos os traballos que vemos, cada cor é unha madeira distinta. Ahora mismo a tendencia é ir cara a outro tipo de material feito de madeira, pero que son láminas de madeira unidas entre sí. Hai algún, ou había algún que botaba siesta dentro do cadaleito? Antes, moita xente comía na fábrica e antes de empezar a traballar pola tarde, pois botaba unha cestinha. Aínda que na maioría das panaderías usan fornos modernos para cocer o pan, aínda quedan algunhas que usan fornos de leña para darlle ese sabor especial. Raquel. Hola. Que tal? Sí, que tal? Encantada, que tal? Bueno, esta é a túa panadería? Sí, bueno, de miña nai. Negocio familiar. Negocio familiar. Vale, bueno, creo que esta madeira é para o forno. O noso forno de leña, sí. Vale, como facedes? Por que seguides facendo o forno de leña? Pois por tradición familiar, imos de reparto, imos ás feiras, e os viernes aquí dedicamos a facer bolas. Isto empezou como nada. Eran facer 5 10 bolas e agora cada ano que pasaba foi a máis, e temos un mini mostrador e nada máis. É todo moi casero. Vale, e agora moi artesano. Que vas facer con todo isto? Pois cargar o forno, poñerlle lume, amasar a amasadora, meterlle fariña para facer o pan. Pero antes temos que cargalo para quentalo. Bueno, pois, nos ensinas? Sí, claro que sí. Vale, axúdate. No. Podo eu, estou moi acostumbrada. Por que o facedes con madeira e leña? Non é máis fácil agora cos modernos facer... Sí, pero a nosa clientela quere este tipo de pan, o sabor cambia todo. Ti como empezaches nisto? Eu empecé porque morreu meu pai moi novo, con 15 anos. Entonces miña nai necesitaba unha persona, porque meus irmáns estuveron todos fora. Entón quedei eu, con 14 anos, e vim para aquí. A miña xornada de traballo leva-me, por exemplo, unha cocedura de 6 caldeiros, que é a amasadura chea, menos de 7 horas non a fago. Leva-me 7 horas. É bastante, non? Bastante. Porque o forniño dá moito traballo. A culpa ten o forno. E a madeira de onde a sacades? Pois a madeira comprámola do serradero, comprámola do serradero en San Román, e os palés tamén os cortamos e dedicámonos a quentalos con eso. Os tedes por aquí? Sí, témonos aquí no lado. Sí, ves? Sí. Pois aquí é onde temos a leña.
Hai bastante. Sí, temos bastante leña. Canto nos pode durar isto? 2 meses. E este forno non se entende calquera tampouco. Entonces, a juventud, os obreros que veñen de panaderías, pero veñen panaderías todo maquinaria... Todo moderno. Todo moderno. Antigo así, xa casi non sei eu. Que che parece? A masa preparada. Xa está a masa preparada. Agora vamos barrer o forno. Barrer o forno. Agora vamos barrer o forno. E xa está listo, xa está Xa quente? está listo, xa está quente, ves? Xa están as pedriñas quentes, blanquiñas, e xa está... Como sabes se está quente? Polas pedras? Sí, mira, as pedras están todas blancas, velas? Ajá. Pero eu ainda non me fío disso, fíome da miña man. Como? Eu boto ya así, e xa está quente. Pois agora que xa está... Agora vou tirar a brasa para diante. Pois como é? Que arranca. Este é arranca, este é que traemos. Arranca? Arranca, de ferro. Que vas facer agora? Vou facer os bolos preñados. Vale, como se fai? Bolas preñadas. As preñadas facémolas sobre todo pos bares de carballo. Temos unhas tascas que suelen dar de pincho, entonces ou as encargas diarias que teñamos, diarias de viernes pola tarde, que teñamos pa xente que che ven e che encarga. Agora vamos quitar a brasa, barrer o forno e despois as bolas xa. As castañas con esta brasa pásalle como as sardiñas, chaval. Non hai carbón que lle gane. Pois, e teraste queimado unha vez, non? Sí, unha vez sola aquí, que hai moi... unha sascua. E non me salía, tuve que metela no caldeiro. Este farrapo. Esta zarra foi o barredoiro. Con esto barre? Sí. E agora coa escoba? Sí, para quitar esta de aquí de entrada, sí. E logo non queda o pan así moi sucio, con... Vale, tío, agora. Además, mira, todo que vai á calor non envenena a nadie. Que no vivo e que no ve. Mira agora como quedou. E agora meter as bolas así, non? Agora vamos meter as bolas dentro. Vendedes todo sempre? Sí. Ah, non está mal, non? Sí, non. Vale, vamos comprobar agora se Si están. están as bolas. Sí, están. E como sabes se están? Pois eu sei polo color. Así? Están en su punto, Como dicía miña abuela, son bolas de rolería. E agora que queda? Ahora nada, ahora xa se acaba. Hai que... Bueno, esta... Vale, vou seguir botando estas. Esta é a última remesa. Vale, ata que hora estás por aquí? Eu aquí estou hasta as 9. Das 9? Hasta as 9 da noite. Bueno, pero logo descansas, non? E despois cargo o forno outra vez, preparo os fermentos e a las 10 da mañana outra vez diana. Non libras hoxe? Hoxe non, hasta el lunes. Bueno, pois nada, deixamoste traballar, entón, vale? Vale. Veña, moitas gracias. Bueno, gracias a vos. Veña, Vale. chao. Moi bien. Os obxectos de madeira formaron parte da nosa vida cotía ata que chegaron novos materiais e os foron sustituindo. Cambiaron o tacto, a forma, pero hai certas cousas que sí que só se poden construir en madeira, como, por exemplo, algúns instrumentos musicais. Francisco, pódese. Sí, sí, sí. Que tal, bo día? Bo día, que tal? Xo que estás aquí xa no teu taller, non? Sí. Como estás? Como ule a madeira aquí, Sí, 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 con olor forte, sí. Xa son moitos anos, isto está moi impregnado de olores, sí, sí. Bueno, ti te dedicas á fabricación de instrumentos. Sí. Pero ti, ante todo,
es músico. Sí, bueno, son dúas cousas que se complementan entre sí, porque o tipo de música que eu fago é música antiga, música do barroco, do renacemento e da época medieval. Entón, ten moito de investigación a parte musical, porque son estilos moi antigos, moi olvidados, non? En que xa moito non se sabe de como se interpretaban, e o mesmo pasa cos instrumentos, non? Entón, hai unha parte de comprender a música a través dos instrumentos que para mí é moi importante, non? Bueno, imagino que o mundo da madeira para construir instrumentos é tremendo. Ti traballarás con moitísimos tipos, non? Segundo o que queras. Sí, claro. E onde tes toda esa madeira? A madeira que eu utilizo, podemos ir a vela, teño un secadeiro, teño un invernadeiro que está cheo de ela. Vamos hasta ali. Temos bastante madeira. Básicamente, o que teño aquí é madeira autóctona porque está secando de forma especial, non? Dunha maneira controlada, pero tamén hai algunha madeira de fora. E o resto das madeiras un pouco particulares teño as no taller, xa con humedade controlada, non? Esta, por exemplo, é unha madeira que é de aquí, é galega, pero, sin embargo, é das máis tradicionalmente usadas na lutería. Isto trátase aquí do pradairo, que en castellano é o arce. Este é de aquí e creceu dunha forma especial, está cortado dunha maneira especial. Te iba a preguntar, se o corte influía despois no que é a sonoridade... Moitísimo, sí, é fundamental. Prácticamente toda a madeira ten que estar cortado que se chama radialmente. É dicir, os cortes, se este é medio tronco, que está fendido ao longo, non? Digamos que a partir do centro do tronco que estaría aquí, vamos sacando cuñas radiales, esa madeira que aproveitamos. A veces son cuñas moi finas, entón, eso tamén dá a madeira o dibuixo característico que ten para os instrumentos, pero tamén a madeira é máis estable, máis resistente, ten moitas mellores características feito así. Cantos anos levas facendo isto? Moitos. Sí, pois, como 30 anos. Empecé moi pronto. Bueno, aquí temos buxo, que é unha das madeiras que realmente máis tradicionais na lutería galega, porque é do que se fan as gaitas e moitas outras cousas, non? Esta é toda de Galicia, donde hai o mellor buxo do mundo que eu saiba. É así. Asombra aos constructores de fora a calidade que temos aquí. Temos teixo, que é unha madeira que, sobre todo, eu utilizo para a cuestión dos arcos para tocar, arcos dos instrumentos medievais e renacentistas, facíanse de teixo. Moito tiveches que estudar para saberte exactamente que madeira vai en cada parte do instrumento. Sí, é moi importante. Por suposto, todo isto de aquí abaixo é abeto. Absolutamente todos os instrumentos de corda teñen a tapa de abeto, excepto contadísimas excepcións. Por qué? Polas cualidades e as características sonoras do abeto e da resistencia. Imagino que para traballar todo isto tú tentes dar esa axuda, porque mover todas estas tablas, hai nos pequenos, pero... Bueno, se pide axuda. Se pide axuda, non? Da familia ou alguén que ande por aquí. Estaba pensando si, por certo, que xa que estades aquí, podíamos mover algo. Que queres levar? Bueno, non vos vou facer isto, non. Non, sempre hai que organizar, sempre hai que andar colocando, incluso movendo cousas que están xa moi secas, pasándoas para arriba e tal, pero non nos vamos a poñer agora con traballo moi duro. Hai moita xente como a ti aquí en Galicia que se dedique a facer... Ainda hai, sí. En Galicia é un dos lugares de aquí da península que ten máis luthiers, eu creo. Viven xente, vamos a ver o mellor que estamos. Bueno, por onde comenzas aquí a construir un instrumento? Tes plantillas, imagino... O primeiro é facer un plano, non? Estos son as pequenas anotacións e marcas que se van tomando cando tes un instrumento diante de ti. Isto, por exemplo, é a anotación dos espesores das madeiras dunha tabla, non? Ves que traballamos desta maneira, temos que facer cada espesor da tapa moi concreto, e así estamos falando aquí de 3,9 milímetros, 4,3, 3 milímetros con 9 décimas, 4 milímetros con 3 décimas, 2 milímetros con 9. Esta, por exemplo, é a plantilla que se utiliza para definir esta forma, por exemplo. Isto que vai ser? Isto vai ser isto que temos aquí, que é no que estou traballando actualmente, non?
Este é un instrumento do que só se conserva un no mundo, está en Ávila. Tive unha oportunidade de ir ali a levantar os planos deste instrumento. Isto é unha cousa moi particular. É o que se chamaría un violón ibérico. Que estos son fondos preparados para violas de gamba, por exemplo, donde temos o típico veteado en líneas do arce, non? E logo, por outra parte, temos o que é o abeto, que o abeto é do que se faen as tapas, as partes superiores dos instrumentos. Claro, e aquí, segundo plano, ti tes que ir rebaixando e deixando ese milímetro a milímetro. Canto tempo te pode levar facer un instrumento destes? Como eu non traballo absolutamente seguido no taller, sino que o compaxino ca actividade de músico, entón para mí é difícil decirlo, pero son meses. E despois os acabados, o que son os barnices, todo iso tamén o fas ti, todo? Sí, tamén. E tamén o fago da maneira tradicional. É un proceso moi complicado, incluso un pouco peligroso, porque trátase de calentar diversas sustancias para mesturar, que a veces son un pouco peligrosas. Básicamente, aceite de linaza con resinas, non? Francisco, ti cando estás aquí no teu taller, é como o teu espazo íntimo, non? Sí, sí. O traballo, para min, require unha concentración moi grande, para realmente non meter a pata, sobre todo, xa non por estropear algo definitivamente, sino por os movimentos, para min, que se fan ca ferramenta son moi importantes, non? Entón, é unha especie de... Non sei, como son músico, non teño moita conciencia do que é o movimento, da técnica. Vas seguindo un ritmo. Efectivamente. É o mesmo que, claro, é o mesmo que pasa aquí. Entón, necesito esa concentración. Podemos ver algúns dos instrumentos que fixeches ao longo destes 30 anos? Naturalmente. Por onde empezamos? Queres ver o material medieval? Mira, xa o temos aquí. Vamos a empezar. Esta é unha das pezas que o mestre Mateo representou no seu pórtico da Gloria. Exactamente. E que además ti te encargaches de recrear todas, non? Sí. Vaya traballo, non? Sí, a verdade é que sí. Isto realmente é o antecesor da zanfona. É un instrumento que ten unha manivela e ten unha roda que roza as cordas, e aquí no interior ten unhas teclas que son as que producen os sonidos, como se foran trastes móviles, non? Entón, isto tense que tocar entre dúas persoas. Entón, se queres o intentamos. Tens que collelo así e aguantar firmemente que non caia. E lle das voltas a manivela para ali. Aguantar así coa man esta parte? Sí, pon a man así en riba e que non caia. E ti lle das para lá. E a cadencia do abeto? É algo personal. Ah, vale. Mas está ben. Se demostra, non está mal. Non está mal. E mira, aquí temos do que falábamos, os instrumentos medievais, os instrumentos do pórtico. Estos son, en concreto, instrumentos de tocarse con arco. Este tamén é un instrumento que tamén o fixen eu, é un clavecín. Este é o último instrumento que fixen. Este é unha copia de un instrumento francés, Colichon, Michel Colichon, de finales do século XVII. Pois, antes de marcharme da túa casa, podo escoitar? Naturalmente que sí. Conservar a tradición da madeira e conservar tamén a nosa cultura. Eso é o que pensan os irmáns Rodríguez. Eles queren traballar e vivir na aldea ao mesmo tempo que nos amosan aquelo que lles ensinaron os seus avós. Hoxe imos coñecer a última xeración dunha familia íntimamente unida dende sempre ao mundo da madeira. Comezou a funcionar no ano 1999. Aquí viña o cliente e nos decía, pois queremos facer
ou que veñas a miña casa a medir que quero unha mesa ou un armario a medida, como eu quero e tal, e nós sempre queríamos ter levar un certo paralelismo co moble tradicional galego, porque aquí en Galicia, aunque non había un estilo definido dentro do moble tradicional, o que pasa é que había unhas certas similitudes en traballar en todos, como non era igual que Andalucía, como en Galicia había tanta abundancia en madeira, o que son os entrepaños, o grosor, todo era abundante, dentro dunha pieza, os entrepaños, entonces nós queríamos facer ao mellor un moble moderno así actual, pero con diseño, seguindo un diseño como facían antes. Por que decides montar esta empresa? Por que te lanzas ao mundo do moble? Porque ti antes fixeches outras cousas, traballaches en algo totalmente diferente, non? Totalmente distinto. A que te dedicaches? Estuve nunha fábrica de fabricación de pizarra, totalmente. Sí, por que da pizarra pasas a madeira? Pois por varias razóns. A primeira porque tamén non era futuro seguir nunha fábrica de pizarra, con turnos de mañá, de tarde, era moi duro. E despois tamén, cando empezamos a restauración da casa familiar de pedra, pois aí xa nos tocou a madeira, como meu pai é carpinteiro, fixemos nós todo, e despois cando houve que pasar ao interior a facer os muebles, aí foi cando nos puxemos nós e dixemos, pois, fixemos algunha mesas pequenas, algún armario, e dixemos, pois parece fácil isto, pois por que non nos metemos a tal. O meu pai é carpinteiro, pero a tradición boa ben pola parte da miña mãe. Pola parte da miña mãe, dos tíos, dos abuelos e bisabuelos. Porque houve xa unha familia moi atrás que se casaron, unha familia de carpinteiros casouse con outra familia de carpinteiros, dos meus abuelos, e aí xa é unha tradición xa de madeira, xa o meu tío abuelo, que foi o mellor, bueno, o meu abuelo foi carpinteiro, facía carros, cubas, carpintería, e o meu tío abuelo, que estuvo en Cuba, foi tallista, que ese foi quizás o mellor, fixo no Santuario das Ermitas, retablo e confesionarios, e todo tallado, foi un artista. Vos xogabades con xoguetes de madeira, supoño, non? Sí, me acordo que lle collíamos ao pai aí as serras e facíamolas nós, sí, facíamos moito. Incluso unha vez fixemos na fonte, me acordo, axudounos o pai, unha mini noria, pa fonte, e tiñamos, me acordo que lle tiñamos todo perdido, como sempre andábamos ca serra e tal, todo que era balaustrada e todo estaba todo... Andabades experimentando por aí, non? É dicir, eso leva de lo dentro, sodes un pouco autodidactas nesto da carpintería. Pois sí, levámoslo dentro, sí, sempre co olor a madeira, sempre tuvemos eso, a viruta, todos, nos criamos aí, sí que é verdade. Es que o que máis facedes de onde tedes o vosso negocio? Creo que na restauración hai moito, non? Na restauración, sí. Por exemplo, este moble que temos aquí é un moble que está restaurando? Sí, que está para restaurar, que ainda non empezamos. Sí, en este caso, pois, vemos que ten aquí temos que ter cuidado, ten un barniz, o que é unha pata nova, xa... Ten un barnizado tamén, veis que ten un barnizado máis fuerte que aquí. A do que lle deron hai, non sei, igual 15, 20 anos. Como baixou o tema do mueble, da restauración e tal, pois xa deu-nos tempo a probar con outras cousas. O meu irmão xa tirouse ao tema da viña, que lle gusta, que lle encanta. Entonces, pois eu tamén probei un pouco con isto, cos utensilios de cociña madeira de oliveira, e a verdad que nos vai fenomenal, ten moita aceptación. E o dibujo tamén que ten a madeira, este dibujo, que aparte de útil tamén decora. Dende cando tes esta viña? Esta viña fai concretamente 5 anos en alquiler. Arrendo viñas, e levo así. Teño 4 hectáreas en producción, algunhas en propiedade e outras en arrendamento. E que che gusta máis, isto ou da carpintería? Porque ti é socio do teu irmán, de Pablo. Isto, sí? Sí. E agora que estás mirando como estaba, non? Como vai a cousa logo? Sí, mirando un reflexómetro e miramos o grado de azúcar que ten a uva. Está para vendimar? Vale, ahora mismo, Ahora mismo. Se queredes axudarme, vou buscar unhas caixas e...
Iso que tamén todo o que facedes, a vosa empresa de carpintería, o viñedo, vivides aquí nun sitio, a verdade, privilexiado, parece que todo forma parte dunha filosofía que tedes de vida de vivir e traballar na aldea, de seguir aquí, non? Sí, claro, claro. Eu orientei todos os meus esforzos, os meus aforros, o meu tempo, o meu traballo a ter máis ou menos profesionalizado o tema da agricultura, viticultura. Claro que é unha forma de vivir. Vamos, e combino así no inverno traballo máis na carpintería, torno, artesano, e despois na época primavera-verao adícome máis tempo, porque absorbe moito tempo isto. Aquí na Toca vexo que tamén hai moitísimo viñedo. Sí, a zona de Quiroga, estamos aquí, todo quedou abandonado sobre terrenos de cereales, de millo. Plantaron viñedo agora. Creo tamén que nesta aldea na que vivides, que hai moi pouquiños habitantes, no que é a restauración, o tema da madeira, levadelo todo vos, non? Sí, todo. Esta é a vosa casa, non? Sí, a nosa casa é onde vivimos eu, a miña muller e o meu fillo. E despois a parte de abaixo temos a disposición, a bodega e a antebodega. A antebodega temos a disposición. Coas cosas que facedes, non? Que facemos, sí. Isto restaurámoslo hai 15 anos aproximadamente, respetándolle todo o que son materiales que tiña a casa. As vigas, todos os pontós, a balaustrada, todo o deixamos. Que o tema da restauración de aldeas é algo que facedes bastante, non? Pois bastante, sí. Participamos en algunhas, sobre todo no Courel, Seceda, a Seara, que son pueblos que hoxe xa están prácticamente restaurados, que nós tamén traballamos bastante aí. E aquí, conjuntamente, aquí no pueblo da Toca, ao lado, está a fonte, que tamén vamos facerlle nos o que é a madeira, unha estructura, tellao, e despois tamén recubrir o que é a poza da auga tamén, unhas proteccións. Cantos anos ten o teu fillo? Ten 2 aniños. Debe ser o único neno daqui da aldea, non? Pois sí, da aldea, sí. O último naceu fai 22 anos. E do pueblo de aquí, da casa, do pueblo de aquí, si saliron todo. A miña familia, que son bisabuelos, abuelos, todos os que traballaron a madeira, sí. Unha parte saliron de aquí, do pueblo da Toca. Os serradoiros son as empresas da primeira transformación de madeira. En Galicia son un sector económico importante. Moitos serradoiros comenzaron a súa actividade nos anos 50 e pasaron de pais a fillos. É o caso do serradoiro que dirixe en Valga Juan José Busto. Ele vai explicarnos como funciona. Bos días, Juan. Hola, bos días. Aquí estamos rodeados totalmente de troncos, eh? Porque estamos nun serradoiro, non? Sí, un serradoiro de madeira de pino. Dende pequeno viviche rodeado de madeira porque o teu avó tiña tamén un serradoiro, non? Sí, el foi o que iniciou isto lá polo final dos anos 50. A casa onde vivíamos estaba metida na mesma fábrica, o sea, estaba nunha parte da fábrica. Entón, pues, bueno, sempre se viveu neste ambiente. Pero o serradoiro evolucionou, xa non é o mesmo, non? Que aquelo. Non, cambiou moito. Non ten absolutamente nada que ver. Acórdome de cando viñan carro con bois. Caramba. Ahora, bueno, pues que ven camións, a manipulación, todo, a tecnología, a forma de serrar e todo cambiou. Non ten absolutamente nada que ver. Todos os días chegan aquí camións con troncos de piñeiro, non? Sí. Que os deixades aquí, como é? Sí, como é o proceso? Cando chega o camión, pois pésase, que se compra habitualmente por peso, e descárgase e clasifícase por calidades nunha máquina, por calidades e por diámetro. Bos días. Bos días. A ver, este camión é seu, non?
Non, é dunha empresa. É dunha empresa de transportes de madeira. Efectivamente. E de onde ven esta madeira? Esta madeira vende frío. Troncos non sei, traigo casi 42 toneladas, 41 e pico. 41 toneladas de piñeiro. Vimos facendo 3 viaxes no día. 3 viaxes ao día. Ao mellor aquí 2 para